Concienciando na reciclaxe de pilas e o corte da cinta inaugural que a alcaldesa de Mondoñedo, Elena Candia, levantou con este xesto de orgullo. Así deron saída mindonienses, mariñaos e visitantes a 12ª etapa da Volta Ciclista a España, e é que non todos os días pasa a volta por casa. É un acontecimiento que hai veces que pasa de ruta e outras veces, como el origen aquí, que son as mínimas veces cando pasa isto. Unha etapa con 181 kilómetros que, ademais de Mondoñedo, pasa por varios concellos da costa lucense ata chegar a Estaca de Bares. Vai pasar por 12 concellos dos 16 que conforman a mancomunidade. Por tanto, o evento é importantísimo, é unha cousa moi boa para nosotros. Vamos a darnos a coñecer e da mellor maneira posible, que é practicando deporte. Unha promoción excepcional. O impacto económico é importante, pero tamén un parte, creo que turístico, que é no que, polo que apostamos todos, non? De dar a conocer o noso a Mariña, dar a conocer todos os concellos que forman parte da provincia de Lugo. Para un evento que poucos mariñaos quixeron se perder. Venimos de San Ciprián, ¿no? Somos de un club ciclista de sexagenarios, y venimos aquí a ver la vuelta y a pasarlo bien, y a ver a los ciclistas. Impresionados co ambiente estaban os usuarios do Centro San Pablo, que aproveitaron para sacar fondos coa bicicleta solidaria da volta. Emocionados, ver tanta xente é raro, únicamente nas festas, na San Lucas, que é cando máis xente hai, pero ver tanta xente, tantos globos destes. Unha mañá para estar co móvil na man e desfrutar dun acontecemento deportivo único que poucas veces se vive.